O corpo apareció ao redor das 7:30 desta mañá. Foi atopado polos membros do equipo de servizo de limpeza. Alertados polos traballadores do servizo de recollida de lixo, desprazáronse ata a zona da rampla existente a carón do mercado municipal, efectivos da Garda Civil, da Policía Local e persoal de Portos. Eles encargáronse de acordoar o lugar onde apareció o corpo e dar aviso ao xulgado de primeira instancia instrucción número 1 de Ribeira e a médico forense para proceder ao levantamento do cadáver. O feito de que o falecido portase a súa documentación facilitou tamén a súa identificación, algo que corroboraron posteriormente os seus familiares, que se achegaron tamén ata a zona do suceso. Trátase de José Mayán Calo, de 77 anos de idade, natural de Portodosón, aínda que con residencia na Pobra dende hai moitos anos. Unha persoa moi coñecida na localidade. Do Son, de Baroña. Estaba aquí, vivía aquí. Según América moi tempo. Onde viña aquí a dos vellos todos os días. E non podo ser máis, estaba separada máis. A Garda Civil investiga agora as posibles causas da morte. O seu vehículo atopábase a escasos metros do lugar. Todo apunta a unha posible morte accidental, froito posiblemente dunha caída, pois o corpo aparecía cun forte golpe na cabeza. Un aspecto este que virá determinado polo resultado da autopsia, xa que o cadáver foi trasladado ao anatómico forense. O suceso causou unha gran expectación e foron moitos os veciños e curiosos que se achegaron ata a zona.